Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Un xeito de ser. Un xeito.
Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia.
Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia. Un xeito de ser. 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 Marín, un xeito de ser. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
xeito de ser. Un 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 xeito de ser. Marín, un xeito de ser.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. ¡Vas a